En colaboración con Augas de Galicia, o Concello de Portodosón traballa en varios proxectos de cara a mellorar a actual rede de abastecemento de auga no municipio. Segundo o alcalde Luís Soujo, estas actuacións pretenden evitar que se volvan a producir episodios como os vividos o pasado verán, a consecuencia da seca. Nós aquí en Portodosón houve momentos bastante límites. O verán pasado, por a consecuencia da sequía, incluso tuvemos que cerrar as duchas das praias, tuvemos que suspender automáticamente todo o que é o riego de xardíns, e incluso baldeos de rúas non podemos facer. Vamos, que estuvemos bastante ao límite. O Executivo traballa en dous proxectos. O primeiro deles para a zona norte, para abastecer diversos núcleos ata Portosín, coa auga procedente do Tambre. Que aí estamos o Concello de Outes, Lousame, Noia e Portodosón, que xa tuvemos unha reunión con Augas de Galicia para intentar abastecer o Concello na zona norte, máis ou menos hasta Portosín, pois do Tambre, estáse facendo un estudio. O outro para a zona sur do municipio, aproveitándose da captación de auga do río Xieira e tamén da traída do Ulla que chega á Ribeira. Ribeira se abastece tamén dun río que temos aquí en Portosón, do río Xieira, e abastece tanto do río Xieira como do río Ulla. Tira do río Xieira mientras lle chega, despois, senón, do río Ulla, e teñen un depósito subindo hacia Moldes, que ese depósito nos vai moi ben a Portodosón porque a estar a unha altura considerable, pois xa por propio peso, sin meter ningún tipo de bombeo, podía abastecer pois a parroquia de San Pedro, a parroquia de Xuño, a parroquia de Camaño, casi podía incluso chegar a Queiruga, non? Aparellado estes dous proxectos, o Concello segue a realizar tamén outras melloras na actual rede de abastecemento, investindo un total de 151.000 euros en diversas actuacións, como é o caso da de Eiravedra ou o Pozo. E despois tamén temos un problema aí que sempre nos viñan os veciños cada vez que vamos ás reunións parroquiais e íbamos á zona de Portosín, tanto os veciños de Eiravedra como os veciños do Pozo sempre nos estaban dicindo que pedindo agua pública, non agua do Concello, porque están nunha cota moi baixa, teñen pozos de barrena e salía agua salada. Entón, bueno, ahora tamén está en fase de adxudicación. Está unha inversión ali en Eiravedra por valor de 32.109 euros e abastecemento do pozo por valor de 37.437 euros.